What's wrong with you? What is it you want? What's so special about me? I'm ordinary and you're too insistent. You are too insistent. Don't you stop an instant. I know not. Why won't you let me go? Why won't you let me go now? Just let me grow. Saúdos, benvidos ao resumo do Campeonato Galego de Inverno, a proba que subiu o pano da temporada 2018 no piragüismo galego. Medio milleiro de padexeiros deronse cita no encoro de Castrelo de Miño. Esta localidade ourensá foi o escenario ideal para unha xornada na que as condicións atmosféricas acompañaron. Non apareceu a chuvia, luciu o sol e os participantes e os espectadores puideron gozar dunha gran xornada de piragüismo. Neste campeonato puxéronse en xogo os primeiros títulos individuais do 2018 e tamén serviu de pistoletazo de saída para a Liga Galega por clubes na modalidade de augas tranquilas. O calendario desta competición está composto este ano por 13 xornadas e concluirá no mes de setembro. A posta a punto dos padexeiros que de primeira hora da mañá agardaron o seu momento en Castrelo de Miño. Ilusionados e coidando todos os detalles para disputar a primeira gran competición da temporada. Marta Míguez, a secretaria xeral para o deporte da Xunta de Galicia, non se quixo perder o inicio do novo curso da disciplina que máis éxitos olímpicos lle ten dado a nosa comunidade. O piragüismo en Galicia non cabe dúbida de que o que máis rendemento deportivo nos dá. As 10 medallas olímpicas que hai de 19 que temos, pois xa dá unha idea desta potencia que temos neste deporte. A paraxe onde se desenvolve, pois non hai máis que mirar hoxe Castrelo de Miño como está, 500 palistas hoxe aquí. O Ourense, a pesar de estar no interior, pois tamén ten moito que decir no piragüismo galego. Ímonos a auga e ali aparecen as protagonistas da regata coa que arrancou a xornada, as canoístas júnior e sénior femininas, preparadas e deste xeito reaccionaban cando os xuíces daban luz verde para poñerse en acción. As competicións en Castrelo de Miño celebráronse sobre unha distancia de 5.000 metros. A igualdade do inicio pouco ia durar porque de contado dúas canoístas distanciábanse en cabeza, María Pérez, do Náutico do Muiño Ribadumia, e María de la Peña, da Escola Piragüismo Cidade de Pontevedra. Por detrás delas situábanse Antía Otero, da Escola Piragüismo Cidade de Pontevedra, e tamén a primeira sénior, Angie Lorena Cardona, do Club Fluvial de Lugo. A vixente campioa júnior, María Pérez, foi pouco a pouco abrindo oco na primeira posición. A do Náutico o Muiño de Ribadumia deixou atrás a María de la Peña, mentres na terceira praza Angie Lorena Cardona ia adiantar a Antía Otero e marcharse na búsqueda da outra representante da Escola Piragüismo Cidade de Pontevedra. Dominio incontestable da júnior María Pérez, unha padexeira que se aconta no seu palmarés con éxitos internacionais como o subcampeonato do mundo acadado pasado ano. Por detrás dela situábanse xuntas Angie Lorena Cardona e María de la Peña. A esta altura xa María Pérez tiña a victoria no peto e a chegada da segunda clasificada en júnior e da primeira sénior. A cuarta posición, terceira júnior, era Antía Otero. Os seguintes en aparecer en escena foron os padexeiros C1 sénior. Teníanse en marcha nesta saída explosiva. E de seguido comezaron os veteráns con todos os seus grupos de idade. O gran favorito no sénior era Diego Romero, o do Club Breogán do Grove, acadara este título nos 3 anos anteriores. E rapidamente o grupo de cabeza estirouse.
o único que conseguiu seguir de preto o ritmo de Romero foi Manuel Garrido do Kayak Tudense. O paso que marcaba o Vicente campeón era moi exixente e ningún dos outros 33 inscritos podía mantelo. Cedía Garrido e Romero marchábase con determinación cara a vitoria. Nas categorías de veteranos, Jesús Pérez Rial do Ría de Aldán lideraba entre os de 40 a 44 anos, mentres en 35-39 era Juan Manuel Vieites da Escola Piragüismo CIAE de Pontevedra. Ata en 5 grupos de idade houbo competición nos canoístas veteranos. Diego Romero primeiro no senior e por detrás un trío de padexeiros do Kayak Tudense con Manuel Garrido, Daniel Durán e Rubén da Silva, tamén deste clube. Rafael González situábase primeiro nos veteranos 45-49 e os seus compañeros de equipo Gustavo López e Enrique Míguez marchaban a par nos veteranos 50-54. Romero que resultaba inalcanzable para o trío de padexeiros do Kayak Tudense, e mentres nos veteranos as primeiras posicións tamén estaban xa definidas con Jesús Pérez Rial, e despois marchaban xuntos o resto de primeiros clasificados nas categorías dos máis expertos en Castrelo de Miño, achegándonos o treito final desta competición a que coincidiron senior e veteranos, con Diego Romero a piques de conseguir o seu cuarto título autonómico de inverno consecutivo. Rubén da Silva e David Barreiro algún outro problema na pugna pola cuarta posición, e segundo e terceiro ian Manuel Garrido e Daniel Durán. Jesús Pérez Rial do Ría de Aldán encabezando a proba de 40-44, mentres Rafael González Enrique Míguez achegándose a liña de meta onde xa estaba Diego Romero, gañador senior do Breogán do Grove, segundo Manuel Garrido, terceiro Daniel Durán, ambos do Kayak Tudense, que tamén conseguiría a cuarta posición con Rubén da Silva, e a chegada dos veteranos, o triunfo de Rial, de González, de Juan Manuel Vieites. Completaba ese cadro de vencedores Gustavo López e Félix José Lamas. E o programa de probas de canoa chegaba a súa conclusión cos xuvenís masculinos. Esta espectacular panorámica que os xuvenís deixaban en Castrelo do Miño, e rapidamente un terceto distanciábase en cabeza con Manuel Fontán do Club Náutico O Muiño de Ribadumia, Mario Rey do Club Náutico Firrete e Jaime Duro da Escola Cidade de Pontevedra. Por detrás deles, Joel Becerra do Rodeira e Pedro Citoula do Pontecesures. Os tres primeiros que se ian distanciando dos seus perseguidores, Fontán, Rey e Duro, eran os que marcaban a pauta en Castrelo do Miño. A diferencia xa parecía ser suficiente para que a vitoria lle corresponder a eles, e por detrás seguían na persecución Becerra e Citoula, a mesma distancia, 5.000 metros, que o resto de regatas nesta proba na que estaba poñendo en xogo o título de inverno junior. Fontán, que asumía o peso no terceto, e por detrás era Becerra. Quedábase Jaime Duro, así que se reducía a loita polo triunfo a Manuel Fontán e a Mario Rey, o representante do Club Náutico Muiño de Ribadumia, e o do Firrete. E a vitoria o sprint correspondía a Manuel Fontán, segundo Rey, terceira posición para Jaime Duro. Llegaba a quenda do Kayak, que comezaba con todas as regatas de mulleres, todas as categorías femeninas. As primeiras en arrancar eran a senior. Aquí temos entrando en acción as competidoras xuvenís. Esta quenda de saídas femeninas remataba coas categorías de veteranas. Na senior, un trío de luxo que se poñía a fronte da proba, formado por Tania Fernández do Kayak Tudense, Tani Álvarez do Breogán do Grove e Raquel da Costa das Torres Romería Vikinga. As tres abriron distancia moi rápido respecto ao seu grupo perseguidor. A distancia tamén era de 5.000 metros neste K1. En a categoría junior distanciábanse do resto Carla Frieiro das Torres e Raquel Torres do Piragüismo Verducido.
Tercera posición correspondía a representantes do kayak tudense Lara Feijó y Candela Fernández. As tres primeiras clasificadas en veteranas transitaban a par María de Palacio do piragüismo líbico, María Rodríguez do Ría de Aldán e Araceli Menduiña tamén do Ría de Aldán. Pasaba Mónica Piñeiro do Club Fluvial de Avión e agora facía o Eva María Rodríguez do Breogán. Emilia Piñeiro tamén na pugna pola vitoria entre as veteranas. E aquí temos a senior, na que non cambiaba o panorama, con Tania Fernández do kayak tudense marcando ritmo. Por detrás non se podían achegar a elas o grupo perseguidor, nutrido grupo que marchaba compacto. Nas juniors seguía o pulso entre Carla Frieiro e Raquel Torres. O tándem do kayak tudense intentaba sin éxito reducir as diferencias. Íanse xogar Frieiro e Torres o triunfo. Nas veteranas, Palacio, Rodríguez e Menduiña, sempre as tres xuntas. Preparámonos para vivir o desenlace da competición senior con Tania Fernández que abría gas e colocábase primeira. Xa piques entrar en liña de meta. Primeira Tania Fernández do kayak tudense, segunda Tania Álvarez, terceira Raquel da Costa. Mentres nas xuvenís, Carla Frieiro que se imponía por diante de Raquel Torres, terceira era Lara Feijó. En as veteranas non houbo modificacións, os triunfos de Palacio, de Rodríguez e de Menduiña. Bueno, a verdad que a carreira foi dende o principio cunha salida rápida e, bueno, xa nos fomos as tres primeiras e entón fomos entre as tres un pouco tirando cada unha e ao final xogámoslo ao sprint e, bueno, tiven a sorte de levar a cabeza e de chegar primeira á meta. O protagonismo a partir de agora en Castrelo de Miño e a corresponderlle ás categorías masculinas comezaba a proba xuvenil, unha espectacular grella de saída, deixando claro o bo momento que atravesa a canteira deste deporte en Galicia. Eran 5 os padexeiros que asumían o mando desta regata por parte do Ría de Betanzos, dous representantes, Iván Fernández e Kevin García, Martiño Veloso do Naval de Pontevedra, por parte da Cofradía de Pescadores de Portonovo, Francisco Silva e Manuel Villar do Náutico Ferrete. Destes 5, o encargado de rachar a unidade era Iván Fernández do Ría de Betanzos, quedábanse con él Veloso e Kevin García. Non podían seguir ese ritmo Francisco Silva e Manuel Villar, e os tres primeiros que ian ir abrindo oco. Aquí os temos sempre. Iván Fernández era o encargado de marcar o ritmo. Chegándose xa o desenlace, un final que ia ser o sprint con Iván Fernández demostrando a súa potencia en cada palada e chegando como vencedor. Segunda posición para o seu compañeiro Kevin García e terceiro era Martiño Veloso do Naval de Pontevedra. Pasamos ás competicións de kayak veteranos. Mesma distancia, 5.000 metros, 6 categorías as que competían a vez. Un total de 100 padexeiros, nos máis expertos nesta cita co piragüismo en Castrelo de Miño. Esta competición, 3 foron os participantes que tomaron vantaxe respecto ao resto. Tratouse de Adolfo Monteagudo do Ría de Betanzos, Antonio Polo do Grupo Xuvenil e Bernardo Sánchez do Fluvial O Barco. Monteagudo e Polo estaban pugnando pola vitoria no grupo de idade entre 40 e 44 anos, mentres que Sánchez estábase garantindo o triunfo na categoría de 45 a 49. O vencedor absoluto foi Monteagudo. O cadro de gañadores completou uno Francisco Pigueiras en 35-39, Francisco Maquieira 50-54, Francisco Vázquez de 55 a 59 e Domingo Vía de 65 a 69. E para pechar a gran cita invernal do piragüismo galego, aínda restaba o prato forte da xornada, a proba K1 Senior. Temos imaxes dende o kayak de John Carballo do Naval de Pontevedra.
Vimos os primeiros intres desta carreira na que rapidamente destacáronse en cabeza, amosando a súa fortaleza os representantes do kayak tudense, un quinteto monocolor formado por Rubén Millán, Emilio Llamedo, Pedro Vázquez, Aarón Dieguez e Diego Piña. Jaime Sobrado do Ría de Pontevedra foi quen máis guerra lle deu aos padexeiros do kayak tudense, que con esta exhibición colectiva ian sentenciar a clasificación por conxuntos nesta xornada en Castrelo de Miño. O Campeonato de Galicia de inverno, que foi un test máis que interesante para o Campeonato de España, no que o kayak tudense buscará revalidar en Sevilla o seu título estatal, dominando os seus padexeiros en augas ourensás, distanciándose do resto de participantes nesta competición senior coa que se pechaba a xornada. Achegándose ao final, tomou o mando Rubén Millán, seguido polos seus compañeiros Emilio Llamedo e Pedro Vázquez. Aí aínda aguantaba Jaime Sobrado, pero ían quedarse só en cabeza os tres padexeiros do kayak tudense, podio monocolor que estaba garantido. E a cuarta posición tamén ia quedar no conxunto de Tui, ia ser para Aarón Dieguez. Buscando a última ceaboga, o trío de representantes da formación de Tui, ata este último xiro, chegaron xuntos e a partir de aí lanzouse un sprint no que Rubén Millán estivo intratable, xudicouse o triunfo cun tempo de 20 minutos 47 segundos. Segundo foi o seu compañeiro Emilio Llamedo, que completou o podio do kayak tudense Pedro Vázquez. Bueno, foi unha carreira moi boa, a verdad que desde o principio nos encontramos todos os palistas do club e fixemos unha labor de equipo durante toda a regata e foi ben. Ao final ganei eu, pudo ganar tanto Milín como Pedro, non? Que fomos os tres que fomos aí ata o final, moi igualados, unha carreira bonita, a verdad. Comprobando os resultados dos participantes e os primeiros clasificados que subiron ao podio en Castrelo de Miño: Tania Fernández, gañadora de Count Senior, na categoría masculina. O vencedor foi o seu compañeiro de equipo Rubén Millán, e o kayak tudense, que se adxudicaba a clasificación global masculina. E na femenina, primeira posición no máis alto do podio, o Club Fluvial de Lugo. Así rematou este Campeonato de Galicia, pero isto só foi o inicio dunha temporada na que a actualidade do piragüismo chegará ás súas pantallas co programa Padexando. Padexando.